Temos hoxe aquí un álbum ilustrado que se titula A Couga Babau de Peralta e máis Blanca Millán, que é unha ilustradora daqui de Santiago. E, claro, cando hai unha casa enteira para un neno só, pois pode ser moi aburrido, pero en este caso, o neno protagonista, do que non nos digo o nome, pois ten a Babau. E, Normalmente eh, suelen ser os animais o mellores que acompañan as persoas, neste caso o, o protagonista do conto é eh, o can. Eh, como a casa é aburrida, pois diremos a un neno solo, podes aburrir moito, pois non. Neste caso, babau, axuda a que o noso protagonista pois non se aburra. Eso sí, mm, tamén igual leva algunhas broncas por culpa del, non? porque cada vez que intentan facer algo, mm, polo visto a idea de babau, pero sempre xurden problemas. Que queren marchar a casa dos avós, os avós non están. Que queren axudar a, a fregar a louza, pois algo sempre rompe. Eh, a verdade é que pasar o día así pois pode ser divertido e aínda que ao mesmo tempo poden ter algún problema. Imos a enterarnos do que poden facer un e solo, nun a casa, sempre que estea ben acompañada, inda que sexa por un caño.